Ola, son a corte do director e aquí non está pasando nada raro, son a mesma persoa de sempre. Hoxe, na corte do director, imos a falar de a invasión dos ultracorpos, a invasión dos ladróns de corpos ou como lle queiran chamar. A invasión dos ultracorpos é unha novela do ano 1955 creada por Jack Finney. É unha novela en torno a que hai unha invasión de plantas alienígenas que duplican as persoas e as suplantan para dominar todo o planeta. Nesta novela os duplicados só viven durante 5 anos e despois como que esta planta invasora vai ao espacio outra vez e conquista novos planetas. Philip K. Dick sacou unha novela similar tamén na que se fan duplicados de humanos por parte de plantas e o lume é a maneira de matalos. Bueno, o lume é a maneira de matar moitas cousas. Con suficientemente lume podes matar moito. No ano 1956, Sam Peckinpah, ou como se pronuncie, o tipo que fixo algunha película de vaqueros como Quebra a cabeza de Alfredo García, diríxenos unha adaptación desta novela na que pasan as cousas que pasan na novela. Un médico regresa ao pobo despois dun congreso internacional de médicos e os seus clientes dinlle que as súas parellas e os seus amigos non son as súas parellas e os seus amigos, aínda que parezcan as súas parellas e os seus amigos. Basicamente, foron suplantados de algunha maneira que non se sabe moi ben como, pero non son as súas parellas e os seus amigos. Despois dun tempo, os propios tipos que se queixaron dicen que todo está ben e que as súas parellas e os seus amigos son as súas parellas e os seus amigos e nadie está facendo nada raro, nin nadie foi suplantado. Pouco a pouco vaise coñecendo que son marcianos planta que sustituyen as persoas. Na maioría das películas de marcianos facíase propaganda anticomunista e os marcianos eran comunistas rusos que viñan a acabar co sistema que existía e un grupo de defensores do capitalismo e dos Estados Unidos lle metían caña e se marchaban. Neste caso, pois non son naves espaciais que chegan, sino que o inimigo está contigo e está presente e non podes saber quen é marciano ou non, e a única maneira de colarte entre os marcianos é simular non ter emocións. Moita xente analizou esta película como unha forma de criticar o comunismo, aínda que non había unha lectura como tal, e outras persoas analizaron tamén que é unha forma de criticar a caza de bruxas estadounidense e o macartismo, pero tampouco hai maneira de comprobalo, así que disfrutemos da película e non representemos ningún tipo de sentimento. O final é aberto con un camión cheo de vainas que vai hacia a gran cidade para continuar coa invasión e tal. No ano 1978 chegou a invasión dos ultracorpos, dirixida por Kaufman. Lo verán en outras películas como Sol naciente, na que sale Sean Connery e Wesley Snipes, e na que hai unha trama sobre unha corporación de xaponeses. Tamén traballou en Kills, unha adaptación ao cine do personaxe do Marqués de Sade. Bueno, ese tipo. Neste caso, o opening xa é unha serie de esporas cruzando o espacio dende Marte e anunciándoche que esta película vai ir sobre plantas que te suplantan. Plantas que te suplantan era o mellor nome que lle podían poñer a esta película. O protagonista neste caso é un inspector de sanidade que está mirando que haya plagas e tal. Bueno, que fai un inspector de sanidade e ao que lle chegan uns amigos dicíndolle que as súas parellas, os seus amigos e as súas persoas cercanas non son as súas parellas, os seus amigos e as súas persoas cercanas. Entón, recorre a un amigo seu que é psiquiatra para comprobar os casos. O psiquiatra é Leonard Nimoy, quizáis o coñezades por ser unha cabeza en Futurama. Neste caso ten lugar na cidade de San Francisco e hai un cameo do protagonista da película anterior que ven a decir que se están por aquí, nos invaden, non sei que, hasta que morre. Neste caso non hai intereses políticos e os malos son simplemente malos, aínda que no caso anterior tampouco está moi claro se había intereses políticos ou os malos eran simplemente malos. Home can.
Recordaremos esta película polo home can, porque un home estaba dormindo ao lado dun can e as plantas non distinguiron os dous elementos, cousa que despois volveu a aparecer en Mars Attacks. Os berros das criaturas son berros de porco. Tamén podemos ver como se reflexa a teoría da panspermia, que di que algúns organismos, como son os virus, poden sobrevivir no vacío ou algo así, e ir entre diferentes planetas orixinando vida ou algo así. Non sei, isto non é ecos de xigantes como para que eu sepa o que é a panspermia. No 1993 fíxose Body Snatchers, unha película na que tamén hai unha invasión de ultracorpos, pero neste caso é nunha base militar, cousa que copiaron en Space Troopers 2, onde os bichos tamén se meten na cabeza das persoas ou algo así. E en 2007 fíxose Invasión. Neste caso estoupa unha nave espacial e trae un virus ou algo así, e Nicole Kidman pretende evitar que nos invada. Neste caso, o axente infeccioso deixa as persoas sin sentimentos, pero crea un mundo en paz, o cal ao mellor compensa. Hai escenas moi graciosas como Hugo Chávez dándolle a man ao presidente dos Estados Unidos e firmando unha colaboración, ou cousas como que Corea do Norte desactiva todas as súas armas, o cal non deixa de ser gracioso. Hai unha versión española, sí, para todo hai unha versión española, que se chama El año de la plaga e que non ten sentido ningún, é aburrida e sale o tipo de Loio. Non vos recomendo vela, e é difícil que consigades vela porque apenas atopei torrents para chegar a vela. Digo, apenas topei algunha plataforma que tuvese esa película colgada. Despois estivo The Faculty, unha peli do ano 2000, na que o noso amigo podcast Mal de Ollo fixolle un especial hai pouco, e no que unha especie de choco do espacio fai que controlen os chavales nun instituto e programen controlar o mundo mentre simulan poñerlles vacunas ou algo así. Bueno, o interesante desta película é que pasan por ela todos os adolescentes de películas de adolescentes dos anos 2000 e que é moi divertida. E para matar os bichos usan droga. Colócanse, porque colocarse deshidrata e deshidratarse mata os bichos do espacio. Recentemente temos unha película que se chama Little Joe, dunhas plantas modificadas para que lles fagas caso e que fan que pretendas coidalas moito. Vale, son un puto freak das liñas argumentais de seres do espacio que fan que perdas as emocións, te repliquen e se poñan no teu sitio, pero mola moitísimo, vale? Lo siento, teño esas cousas. Si che gustou este vídeo, che gustan as películas nas que te replican seres do espacio ou similares, ou se me olvidou algunha e teño que vela, por favor, dalle a like e ponme no comentario que carallo se me puido